Señorías, empezamos, rematada a reunión do Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, un balance estas horas, algo máis da unha da tarde, das incidencias provocadas polo temporal que neste momento está descargando sobre unha parte, bueno, sobre toda Galicia, pero sobre determinadas zonas geográficas con especial intensidade. Os datos, pechados ás 12 da mañá, amosan que dende o 112 Galicia atendéronse dende a medianoite, é dicir, de 0 horas de hoxe ata as 12 da mañá, 70 incidencias. Cerca unha trintena de accidentes de tráfico, 17 con feridos e 3 que necesitaron escarceración, 12 incidencias por caídas de árbores ou polas nas estradas, 9 por obxectos desprazados polo vento e 4 por bolsas de auga na estrada. Houbo 33 incidencias na provincia da Coruña, 21 na de Pontevedra, 7 en Ourense e en Lugo 8. Mantéñense as alertas vermellas sobre as zonas identificadas. Algúns concellos onde recibiron as persoas que vivían neses concellos un aviso do ESALER, todas as prevencións sobre evitar desplazamentos innecesarios, alonsarse dos cauces dos ríos, nas zonas costeiras do mar, por suposto, mantéñense ao redor das 9 da noite. Prevese a hora que podería ser máis complicada pola acumulación de choiva que se vai producir, que se está producindo durante este tempo e ata esa hora, pero agardemos que, bueno, o nivel de incidencias nunca é baixo, pero 70 ata as 12 da mañá, agardemos que se manteña nestes términos e que a cousa non vaya a maiores. En todo caso, todos os servicios de emerxencia se manteñen en alerta e en coordinación para calquera circunstancia a maiores que se poidera dar. Entramos nos asuntos ordinarios do Consello da Xunta de Galicia. O primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, un acordo que ten que ver cos procedementos que seguimos facendo, avanzando cara á celebración dun evento que vai ser fundamental para Galicia en todos os sentidos. Estou falando do Xacobeo 2027, o Xacobeo do ano que ven. Vimos que o sector turístico, acabamos de constatarlo en Fitur, está a vivir un dos seus mellores momentos, cun importante número de visitantes, moi boas perspectivas tamén, según nos sinalaban os profesionais, para este ano 26, importante número de actividades na parte do stand onde se realizaban as contratacións e os contactos para actividades turísticas en Galicia. Por lo tanto, hai que seguir, aparte de todo o que ten que ver co turismo en xeral, coa preparación, como decía, específica do Xacobeo 27. Aproveitar esta oportunidade, por tanto, nese senso de seguir dando pasos, hoxe o Consello aprobou o manual que vai regular o uso da marca Xacobeo 2027, tanto na Administración Pública como por parte de outras entidades públicas ou privadas que queran acollerse a esta marca. Entre outras cousas, establece o logotipo que vai ser de uso obrigado nas comunicacións audiovisuais, escritas ou plásticas dos Departamentos da Xunta de Galicia e as entidades públicas autonómicas e como terían que usalo aquelas outras entidades que, previa autorización, desesaran facelo tamén. Hai outras cousas tamén neste manual, xa digo, un paso máis, dentro de pouco se fará a convocatoria a patrocinadores unha vez xa prácticamente rematado o proceso que concede os beneficios fiscais. En definitiva, irán vostedes vendo como en sucesivos concellos e durante estes primeiros meses iremos tomando acordos cara a que todo este preparado no Xacobeo 2027. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Cultura, o Consello da Xunta de Galicia coñeceu un balance das actividades promovidas pola Xunta de Galicia durante o ano castelao, o ano 2025, como saben, foi declarado ano castelao e hoxe fixemos un balance da programación organizada dende a Xunta de Galicia para difundir a figura e obra de Castelao. A Xunta levou a cabo casi 100 actividades durante este ano, tanto en Galicia como en outras comunidades autónomas e tamén en países de América, en colaboración tamén co Consello da Cultura, Europa e África. Algúnas das principais, moitas exposicións, destaca por enriba de todas a organizada na Cidade da Cultura, onde utilizamos a IA
con realidad virtual e con hologramas, tivo casi 40.000 visitantes, apoio a longametraxes e pezas teatrais sobre Castelao e a súa obra, a digitalización da documentación sobre o proceso de aprobación do Estatuto de Autonomía do 36, a creación da Cátedra Castelao na Universidade de Santiago, en definitiva, xa digo, casi 100 actividades para poñer en valor a figura e difundir a obra dun galego universal como foi Castelao. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe aprobamos a posta en marcha para o vindeiro curso, é dicir, a partir de setembro, dun programa para sensibilizar e concienciar a comunidade escolar sobre a importancia de seguir avanzando cara a conseguir unha economía circular o máis completa posible. Isto é unha tarefa de todos, non só das nenos e nenas que están en idade escolar, pero, sen dúbida, son os galegos que dirixirán a sociedade do mañán empezar esta concienciación dende edades moi temperás, sen dúbida, sempre beneficioso. Por tanto, aprobamos este programa 1,8 millóns de euros de dotación orzamentaria para actividades formativas e de sensibilización. Van participar os 250 colexios de ensino primario que hai en Galicia. Esperamos chegar a máis de 25.000 alumnos e alumnas, e de xeito indirecto tamén os docentes, as familias, serían máis de 100.000. Haberá obradoiros, concursos escolares, un portal web e mesmo a creación dun distintivo para recoñecer as boas prácticas nos centros escolares. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, hoxe acordamos comenzar a tramitación para a execución dunha obra importante que é a construción da nova rolda sur-oeste no concello de Ordes, que vai unir a Nacional 550 coa estrada que vai cara a Carballo, que é a AC 413. Cal é o principal obxectivo desta ronda? Pois é desviar o tráfico, especialmente de camións, para que non teñan que percorrer unha parte importante do casco urbano de Ordes, como teñen que facer ahora mesmo. Ademais, vai contar con sendas para peóns, para bicicletas, para patíns. Xa digo, hoxe empezamos a tramitación. A primeiro é aprobar o proxecto constructivo neste ano e, cando este aprobado o proxecto, poder comenzar as obras. En principio, a previsión é comenzar a execución no ano 2027. Cambio de acordo e de consellería, hoxe a proposta da Consellería de Emprego dentro da aposta da Xunta de Galicia por seguir apoiando o emprendemento. Non hai que esquecer que no ano 2025 Galicia recibeu un recoñecemento como rexión emprendedora europea. Queremos consolidar esta posición e hoxe aprobamos un investimento de 6,7 millóns de euros en axudas para seguir apoiando iniciativas emprendedoras e tamén facilitar a remuda xeracional e que emprendementos exitosos non finalicen simplemente porque non hai relevo xeracional. Xa digo, 6,7 millóns de euros. A nosa intención é apoiar ao redor de 800 iniciativas emprendedoras. Vanse poder beneficiar todas aquelas emprendementos que comenzaran a partir do 1 de xaneiro do ano 2024 e poden recibir ata 35.000 euros para a compra de equipos, mobiliario, melloras da xestión da empresa, melloras de eficiencia enerxética, gastos notariais, pago de rentas, se están en alugamento, e daremoslle prioridade nestas axudas aos emprendedores que traballen no sector primario, forestal ou dos servizos sociais, ou se estamos falando dun negocio que este instalado ou se instale en concellos de menos de 20.000 habitantes. Outro acordo, a proposta da Consellería de Emprego, na súa faceta de responsable da política de emigración da Xunta de Galicia. Hoxe acordamos, en realidade son dous acordos. Un que destiña 2,5 millóns de euros para axudas para aquelas persoas e o marxen de estrategia de retorno. Son axudas a maiores para apoiar as familias que o marxen de estrategia de retorno están, retornando, volvendo a Galicia e necesitan gastos iniciais, necesitan facer fronte a gastos iniciais. Son 2,5 millóns de euros, prevemos con isto poder apoiar a 1 millar de familias. Son 200.000, non é a primeira vez que damos estas axudas extraordinarias, suben 200.000 euros, porque tamén está vendo máis familias que regresan a Galicia e os beneficiarios poden recibir ata 6.000 euros para os primeiros gastos de asentamento. Decía que son dos acordos, un e outro 3,7 millóns de euros
para axudar non os familias de orixe galego que retornan a Galicia, senón aos galegos que siguen vivindo no exterior, están en situación de vulnerabilidade e necesitan o apoio da Xunta de Galicia, moitas veces é prácticamente o único apoio que reciben. E, polo tanto, queremos contribuir á cobertura das súas necesidades básicas e á súa atención sociosanitaria, especialmente nos países onde esta atención é máis precaria, 3,7 millóns de euros. Cambio de acordo de Consellería. A proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos a declaración definitiva, por lo tanto, xa podría empezar o proceso de construción, a declaración definitiva como proxecto industrial estratégico do Centro de Procesamento de Datos que a empresa Galicia Green Data Center vai construir no concello de Curtis. Vai ser o primeiro centro deste tipo, un data center de tamaño considerable, que vai existir en Galicia e permitirá almacenar os datos de moitas empresas, millóns e millóns de datos, e institucións galegas. Bueno, isto, como xa coñecen, este tipo de instalacións están en alza, se están instalando moitas, especialmente en determinadas zonas xeográficas do noso país de España, e este é o primeiro destas características de gran tamaño que se vai instalar en Galicia. Vai ocupar algo máis de 40.000 metros cuadrados e implicará un investimento de máis de 50 millóns de euros e 200 empregos entre directos e indirectos. Logo xa desta aprobación definitiva, a previsión é iniciar a construción no primeiro semestre deste ano 26 e que estea en marcha antes de que remate o ano 2027 e, polo tanto, se poida poñer ao servicio das empresas que están demandando ahora mismo, están tendo que encontrar en outros sitios este tipo de centros. Sigo na Consellería de Economía. Hoxe tomamos un acordo que tamén é un cumprimento dos obxectivos da Lei de Recursos Naturais, que busca que calquera proxecto enerxético, además de que teña viabilidade ambiental, tamén xere beneficios na contorna. Por lo tanto, hoxe acordamos declarar proxecto con incidencia territorial o Parque Eólico Arno, que a empresa Move vai construir, despois desta autorización, nos concellos lucenses de Riotorto, A Pastoriza, Meira, Pol e Castro de Rei. Vai suministrar enerxía á fábrica de silicio metálico que o Ferroatlántico ten no polígono de Sabón. Ademais deste suministro, mediante unha PPA, vai tamén suministrar a poboación, e aquí están este acordo, queda condicionado a que haxa ventaxas directas para os veciños e as empresas que están na contorna donde se vai instalar este parque, neses concellos que acabo de señalar. En concreto, son un paquete de accións sociais de 5 millóns de euros que afectará a 12.000 veciños, descontos de ata 150 euros anuais na factura para veciños, 300 para empresa, na factura enerxética, axudas para unha serie de actividades, mercar libros de texto, por exemplo, ou fondos para mellorar centros de maiores ou reforzar a prevención contra incendios. 5 millóns de euros que irían en este fondo social que o que se condiciona tamén esta declaración de proxecto con incidencia territorial deste parque eólico. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe coñecimos un balanzo, unha vez cumprido o primeiro ano de funcionamento dos chamados centros 24 horas, centros de crise para vítimas de violencia sexual. Galicia conta agora mesmo con 5 centros deste tipo, e un máis do que estipula a normativa dada a nosa poboación, que dan servizo ás 24 horas do día, 365 días ao ano, ás vítimas de violencia sexual. Os datos que hoxe coñecimos revelan que estes centros de crise, estes 5 crisis, atenderon algo máis de 350 vítimas de violencia sexual neste primeiro ano de funcionamento. En Vigo foi onde se concentrou o maior número de vítimas atendidas, 31%, seguido de Ferrol, 21%, Santiago, 20%, Lugo, 15% e Ourense, 14%. Case a metade tiñan entre 20 e 40 anos e algo máis do 70% eran de nacionalidade española. A atención psicolóxica, esta primeira atención psicolóxica de urxencia, representou o 50% do total, intervención social 20% e asesoramento xurídico 13%. Hai máis datos que vostedes poden coñecer a través do balanzo que hoxe foi a Xunta de Galicia. Estes eran os máis salientables.
Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Sanidade, seguimos avanzando nun proxecto pioneiro absolutamente que só se está desenvolvendo a este nivel actualmente en Galicia, no conxunto de España. Estou falando do proxecto Xenoma Galicia para analizar o ADN de 400.000 galegos e galegas. Para que? Pois para detectar anomalías xenéticas que supoñen unha elevación moi significativa do risco de sufrir, pois, por exemplo, cancro de mama, cancro de ovario ou hipercolesterolemia familiar. Xa está en marcha este programa, como saben. Hubo unha selección de 2.000 persoas para que voluntariamente se someteran a estas mostras, derán o seu ADN para facer o muestreo. Destas 2.000 detectáronse 19 variantes xenéticas de alto risco que xa están tendo o seu tratamento ou preventivo ou de outro tipo correspondente. 19 nas primeiras 2.000 mostras, e hoxe o que queremos é completar o número de persoas da proba piloto para logo xa empezar dun xeito máis masivo para chegar aos 400.000 galegos. E hoxe o que fixemos foi iniciar unha nova fase, a segunda do proxecto Xenoma Galicia, para analizar o ADN doutros 5.000 galegos e galegas. O sistema de convocatoria vai ser semellante ao realizado toda agora, que funcionou dun xeito razonable, e, polo tanto, a partir do mes que ven, de febreiro, 2.800 pacientes da área sanitaria de Santiago recibirán un SMS no que se les convida a participar no proxecto e, sucesivamente, cidadáns de outras áreas sanitarias ata completar os 5.000 e, cando este completado todo, será a terceira fase dun muestreo moito máis masivo. Outro acordo en materia de sanidade, importante acordo. Saben que imos ser a primeira comunidade autónoma en España onde funcione un centro de prototerapia público no que os pacientes oncolóxicos van recibir tratamentos moito máis precisos e con menos efectos adversos. Saben que se está construindo o centro que vai albergar o acelerador. As obras avanzan ao ritmo, xa está a máis do 90%, xa chegou hai un par de meses o acelerador e, polo tanto, hai que ir dando pasos para conseguir ese objetivo que, a finais deste ano, se é posible, xa poida estar en funcionamento. Por lo tanto, hoxe aprobamos destinar 10,7 millóns de euros a compra do equipamento mobiliario necesario para o funcionamento deste centro de prototerapia de Galicia. Estamos falando de equipos de alta tecnoloxía en imaxen, equipos electromédicos, e tamén sistemas informáticos e tamén o mobiliario necesario para o funcionamento diario deste centro, o funcionamento mobiliario sanitario e de outro tipo. Xa digo que o que se trata é ir dando pasos en paralelo ao remate da construción do edificio, da calibración do acelerador e dos aparellos que xa chegaron para que se pode ser a finais deste ano, senón, en todo caso, inicios de 2027, vamos a intentar que sexa este ano, o centro xa poida acoller os primeiros pacientes. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Medio Rural, veñen varios acordos de medio rural. O primeiro foi o de aprobación de axudas para manter e mellorar a competitividade dun sector importante no noso rural. Estou falando do sector apícola. 1,4 millóns de euros en axudas para seguir loitando contra especies invasoras, especialmente a vespa velutina, ampliar o número de abellas produtoras nas colmeas ou mellorar a elaboración e comercialización dos produtos derivados do mel. Outro acordo en materia de medio rural, decía que eran varios, que nos leva a seguir potenciando as agrupacións forestais para seguir apoiando a xestión, a proxectos de xestión conxunta nos montes. Actualmente hai 24 entidades deste tipo, 24 agrupacións forestais en Galicia, están en trámite a constitución de outras 40, unha fórmula que ben xestionada funciona dun xeito moi eficaz e, polo tanto, a Xunta de Galicia apoia o funcionamento deste tipo de entidades das agrupacións forestais. Incrementamos un 50% as axudas, o ano pasado foi a primeira vez que se axudou un 50% as axudas para crear novas agrupacións forestais e, como decía, apoiar proxectos para mellorar a xestión conxunta dos montes ante o éxito desta figura.
2,1 millóns de euros para ampliar a superficie forestal xestionada de forma conxunta, mellorar a rendabilidade do que se explota nelas e garantir a sustentabilidade dos cultivos de árbores que existan aí, basicamente, e tamén axudar a previr incendios. As axudas, estes 2,1 millóns de euros, poden ir tanto para os gastos de creación das novas agrupacións que existen e tamén subvencionar as súas actividades, sobre todo iniciais, pois, por exemplo, a elaboración da cartografía que é necesaria para delimitalas, a identificación de propietarios de terreos, ás veces reforzar o firme dos que xa existen, mellorar a súa visibilidade, reducir a súa peligrosidade, reducindo curvas, facelos máis longos, máis anchos onde sexa necesario. Cada concello recibe un mínimo de 24.500 euros e despois, de acordo con os parámetros obxectivos, rede de camiños e extensión, se van modulando as cuantías. Desde a posta en marcha destas achegas, levamos, este vai ser o 10º ano, destináronse máis de casi 160 millóns de euros e se actuaron en casi 7.000 camiños no rural dos concellos galegos. Último acordo en materia de a proposta do medio rural, un acordo importante que ten que ver co momento que se está vivindo derivado da entrada en vigor, veremos o que pasa finalmente, do acordo Mercosur e as incertezas que está suscitando. A decisión do Parlamento Europeo de solicitar o dictame do Tribunal de Xustiza incrementa esas incertezas, sobre todo ante a posibilidade de que poida entrar en vigor, aínda que sexa de xeito provisorio, sen as salvagardas reforzadas que se estaban a tramitar de xeito paralelo. Por lo tanto, a Xunta de Galicia vai seguir insistindo en que todos os produtos agroalimentarios que entren en Galicia cumpran cos mesmos requisitos que os que se elaboran aquí e que as cláusulas de salvagarda entren en vigor ao mesmo tempo que o acordo e que, ademais, en paralelo, non esquezamos, Mercosur ten moita importancia, pero o diseño económico, as cantidades da nova PAC que se está ahora diseñando e aprobando para o novo período económico europeo tamén son importantísimos porque con eso, Galicia se xoga tamén moitísimas actuacións que viñan sendo subvencionadas gracias aos fondos da política agraria común. Por lo tanto, o que acordamos é aprobar unha serie de medidas, algunhas de carácter político, outras de carácter executivo, para dar certezas e estabilidade ao sector agrícola, tanto no que se refire á entrada en vigor de Mercosur como á futura política agraria do novo período económico europeo. Hai varias. As máis importantes serían, solicitar oficialmente o Goberno Central e a Comisión Europea o volver a insistir, máis ben, na necesidade imprescindible de que o acordo entre en vigor garantindo o cumprimento das salvagardas comprometidas. Tamén reclamar á Comisión Europea que o Fondo de Contingencia para estas situacións se reforce e que se conte con máis financiamento dentro da PAC, a outra parte que lles decía antes, seguir fomentando e dándolle máis fortaleza un fronte común coas comunidades autónomas e co sector precisamente para seguir incidindo diante de Bruselas en que a política agraria común non pode disminuir no seguinte período e que, ademais, o que sí hai que disminuir son as trabas burocráticas que agora mesmo encontran os produtores e as empresas no medio rural. Exixir ao Goberno de España un incremento moi sustancial dos controis en frontera de produtos agroalimentarios, na parte que lles toca, control de fronteras son a competencia estatal, como saben, e, ao mesmo tempo, isto é competencia da Xunta, implantar en Galicia un plan de control específico sobre os produtos importados, que vixíe tanto a presencia de sustancias non permitidas como as condicións sanitarias dos produtos
e como a correcta etiquetaxe e trazabilidade. Este plan específico, de control específico, será diseñado e executado conjuntamente polas Consellerías de Sanidade nas súas competencias de saúde pública e a Consellería de Medio Rural. Tamén crearemos en breve o Observatorio de Prezos de Galicia, está ultimándose o decreto que vai regular, que fará seguimento do mercado para os produtos agroalimentarios. Reforzaremos a promoción dos produtos galegos, tanto en feiras como no sector da distribución, con accións específicas no sector de distribución. Seguiremos sensibilizando os consumidores para que valoren aínda máis os proxectos de proximidade e a calidade dos produtos que se fabrican ou se producen aquí. Instaremos ao Goberno Central, porque isto hai que facer a través do Goberno Central, a que negocie con a Unión Europea a incorporación no acordo de Mercosur de máis indicativos de calidade galegos. Ahora mesmo só están as denominacións de orixen Rías Baixas e Ribeiro no sector vinícola. Se poden incluir máis, para iso traballaremos. E tamén seguiremos impulsando a exportación dos produtos agroalimentarios galegos, porque igual que Mercosur ten unha parte importante de ameaza se non vai con cláusula de salvagarda, tamén supón unha oportunidade de exportación de produtos galegos que poden ter moita demanda nos países de Mercosur, sempre cando todo isto se faga coas garantías necesarias. Cambio de acordo de Consellería. Os dos últimos acordos son en materia de vivenda. O primeiro, dentro do obxectivo que impulsamos prácticamente todos os consellos da Xunta, tomamos un novo acordo para chegar a esas 4.000 vivendas cando remata a legislatura, ou se acordamos licitarse a execución debe decir construción de 49 vivendas de promoción pública en Ferrol, no barrio de Bertón, que é onde se está concentrando os esforzos de promoción pública da Xunta de Galicia na cidade de Ferrol. 8 millóns de euros para executar 49 vivendas, licitamos a súa construción. En canto está adjudicada, esta construción comenzará. Con estas 49 serán casi 300, 288, as vivendas protegidas que estarán en marcha, en execución no Concello de Ferrol. E o último acordo, decía, que explicará máis polo miúdo a conselleira. Por tanto, acordo, o se demoslle o visto en materia de vivenda e en materia de cumprimento dos compromisos anunciados, o se aprobamos o que vai ser o segundo Pacto de Vivenda de Galicia, que vai supoñer un investimento entre o ano 26, no que estamos, e o ano 30, de 2.000 millóns de euros para a construción de vivenda en Galicia. Destes 2.000 millóns de euros, máis do 82% van ser fondos propios da Xunta de Galicia, 1.630 millóns, 241 millóns de euros fondos estatais e 100 millóns de euros fondos de procedencia europea. Con estes 2.000 millóns de euros, a previsión é mobilizar, porque tamén vai haber construción en réximen de colaboración público-privada, 5.000 millóns de euros por parte de empresas, de particulares e creación moi importante de varias decenas de miles de postos de traballo mentras dure a execución de todas estas vivendas. Donde queremos que nos leve esta folla de ruta? Pois, para chegar, dixemos que chegaríamos no ano 28 ás 8.000 vivendas, con este plan que remata no ano 2030, engadiríamos 2.000 vivendas máis e, polo tanto, o obxectivo é chegar ao remate do ano 2030 con 10.000 vivendas de protección pública en Galicia. Hai moitas medidas, só explicar un pouco máis a conselleira. Vai desde a construción de novos inmobles, tanto protegidos como en colaboración público-privada, impulsar tamén vivenda libre, impulsar a rehabilitación, facilitar máis solo residencial, axudar aos cidadáns con especial vulnerabilidade, e son medidas con todos os destinatarios posibles que estén implicados neste proceso, concellos, promotores, cidadáns, no convencemento de que cumprir este objetivo é unha tarefa. Dende logo, a Xunta de Galicia ten moita responsabilidade, as administracións teñen moita responsabilidade, pero é unha tarefa de todos, dos cidadáns, do sector privado e, por suposto, do sector público. Deixolles coa conselleira para que lles dé máis detalles. Gracias, presidente. Efectivamente, este Pacto de Vivenda de Galicia 2630 xorde da análise e da contribución de todos os representantes do Observatorio de Vivenda de Galicia. O que quere dicir que conta co aval dos máximos expertos en materia de vivenda que temos na nosa comunidade autónoma.
Estamos a falar que conta co aval da Federación Galega de Promotores, da Federación Galega de Constructores, de cooperativistas, de consumidores e usuarios, do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, do Colexio de Aparelladores, das administradoras das fincas, dos xestores da propiedade inmobiliaria e dos concellos representados a través da FECAMP. O documento foi aprobado por unanimidade de todos estes representantes. Isto é un exemplo de como temos que actuar en materia de vivenda, dando participación e dando cabida a todos os colectivos e a todos os sectores implicados para garantir non só o consenso, neste caso unánimo, senón para garantir a súa aplicación e a súa efectividade. Na Xunta de Galicia temos unha folla de ruta moi clara que pasa por construir, por rehabilitar, por desenvolver solo e tamén incentivar e desburocratizar. Este pacto de vivenda sigue, pois, os principais obxectivos que temos nesta legislatura. O principal obxectivo, sabedes que é duplicar o parque público de vivenda, alcanzar o ano 2028 con esas 8.000 vivendas de promoción pública. E coa posta en marcha deste novo pacto, sumaríamos 2.000 vivendas adicionais para cadar así, como ben acaba de dicir o presidente, no ano 2030 as 10.000 vivendas de promoción pública, porque non queremos parar e, por suposto, non imos a parar. Estamos diante dun pacto que conta con 4 liñas estratégicas que despois resumirei e que ten un impacto económico sobresaínte. Estamos a falar dunha inversión pública de preto de 2.000 millóns de euros, o 82,6% de fondos propios exclusivos da Xunta de Galicia, é dicir, 2.000 millóns de euros de inversión pública en política de vivenda, para construción, para rehabilitación e para desenvolvemento de solo. Unha cifra que non queda aí, posto que esta inversión pública leva consigo un importante pulo no investimento inducido por empresas e por particulares que alcanzará os 5.000 millóns de euros no período 26-30. En total, 7.000 millóns de euros de inversión en políticas de vivenda que, por suposto, levan consigo ese importante pulo laboral, de impulso laboral, que estimamos que xere ou manteña postos de traballo, 60.000 postos de traballo na nosa comunidade autónoma. O pacto estrutúrase en 4 liñas: acceso á vivenda, rehabilitación, desenvolvemento de solo residencial onde poder seguir a construir e outras medidas de carácter transversais tanto en materia de vivenda como en materia de rehabilitación. Conta con 14 programas e 45 actuacións e un anexo específico destinado á nosa mocidade. Resumindo, en a primeira liña estratégica de acceso á vivenda temos 2 eixes clavos, tanto a promoción de vivenda como o acceso propiamente dito. Promoción de vivenda significa, por suposto, crear máis vivenda, tanto vivenda pública como vivenda protexida como vivenda libre, pero tamén dinamizar o parque de vivenda existente. Que recolle o pacto? Que medidas recolle o pacto? Primeiro, seguir a construir máis vivenda de promoción pública. Toda a vivenda de promoción pública que estamos a construir ten e terá calificación permanente e será adxudicada tanto en réximen de alugueiro como en réximen de venta. Segundo, adquirir, como estamos a facer xa, vivendas de promoción pública a particulares que as teñen en venta para así, unha vez adquiridas pola Xunta de Galicia, volvelas a calificar, dándolle esa protección permanente e adxudicalas a través do Rexistro de Demandantes de Galicia. Terceiro, adquirir locales que rehabilitaremos e convertiremos en novas vivendas de promoción pública, como xa estamos a facer con ese proxecto piloto, esa OPA, esa oferta pública de adquisición que temos en marcha no Concello de Ourense. Cuarto, impulsando novas solucións habitacionais, como son esos aloxamentos compartidos para a mocidade que xa temos en marcha, tanto en Santiago, como en Lugo, como en Vigo e como agora recentemente coa última licitación do concurso de ideas en El Viña, no Concello da Coruña. Importante, quinta medida, impulsar, fomentar a promoción de vivenda protexida por promotores e por cooperativistas, que abordaremos desde diferentes aspectos que recolle o pacto, como son os cambios normativos necesarios que simplifiquen e desburocraticen, para garantir sempre a viabilidade destas actuacións, como son os incentivos fiscais, como son as axudas directas a promotores e a cooperativistas, esa necesaria colaboración público-privada que é imprescindible. E non só colaboración
colaboración co sector, senón como sexta liña, colaboración co parque público municipal a través de distintas medidas, como, por exemplo, por citar algunha, o Fondo de Cooperación Préstamos a Interés Cero que estamos a dar ás administraciones locais para fomentar esa promoción de vivenda dende aos nosos concellos. É, por suposto, moi importante darlle un pulso tamén á vivenda libre, con medidas que axilicen, que desburocraticen, que faciliten, como, por exemplo, a SECOM para axilizar as licencias, como, por exemplo, esa facilidade para rematar os esqueletos que quedaron a medio hacer, esa facilidade para convertir os baixos en vivenda ou ese fomento das novas tipoloxías de vivenda que conxuguen os espacios privativos cos espacios comuns. Dentro deste eixo de acceso á vivenda, unha segunda pata moi importante é facilitar o acceso, é dicir, eliminar eivas, eliminar barreras económicas, como mediante axudas á compra, tanto axuda a compra para vivenda protexida, como axuda para compra en centros históricos, como axuda para compra en concellos de menos de 10.000 habitantes. Seguiremos con o noso programa do aval, do 20%, polo cal avalamos o 20% do préstamo hipotecario na adquisición dunha vivenda. Tamén axudas ao alugueiro, axudas xa coñecidas como as axudas ao alugamento en xeral, axudas a alugamento para menores de 36 anos, continuaremos con o bono alugueiro social para os sectores máis desfavorecidos, tamén o bono alugueiro víctima de violencia de xénero e un novo bono alugueiro que convocaremos por primeira vez este ano para entidades colaboradoras como Provivenda, Cáritas ou Cruz Vermella, entre outros. É moi importante as axudas para seguir a dinamizar, a mobilizar as vivendas baleira. Continuaremos co programa Fogar Vivo, que tivo un éxito salientable nesta anualidade de 2025, que estamos dando axudas para a reforma de vivendas e seguros por impago de rentas, que permitiu que no pasado ano 25 fosen 239 as vivendas baleiras mobilizadas que hoxe en día xa están alugadas. Como segundo eixo moi importante é a rehabilitación, pero rehabilitación tanto dende o público como fomentar a rehabilitación do privado. Rehabilitación pública, por suposto, dende a Xunta de Galicia, a través de distintas medidas como estamos a facer, como o noso programa Rexurbe ou o Consorcio Casco Vello de Vigo, pero tamén axudando aos concellos á rehabilitación, como esas axudas que xa temos convocada nesta anualidade 26 para rehabilitar vivendas de titularidade municipal, inmobles de titularidade municipal, para que se destinen a alugueiro asequible dos seus veciños ou tamén eses fondos de cooperación, eses préstamos a interés cero para dinamizar estas políticas de vivenda nos nosos concellos. Pero moi importante é a rehabilitación por parte de particulares. Vivendas e comunidades de propietarios están á espera da convocatoria destas liñas de axudas que neste ano e a lo largo do vindeiro pacto convocaremos non só en materia de eficiencia enerxética, senón tamén en materia de conservación e mantemento, en materia de accesibilidade e unha liña nova de axudas con fondos exclusivos da Xunta de Galicia para as vivendas que se atopen nos concellos de menos de 5.000 habitantes que xa temos convocada para esta anualidade de 2026. Polo tanto, promoción, rehabilitación e unha terceira liña moi importante que é o solo. Seguiremos abordando esa estrategia de desenvolvemento de solo residencial que xa temos en marcha a través dos PIAs, dos proxectos de interese autonómico, polo cal urbanizaremos máis de 3 millóns de metros cadrados de suelo para a construción de nova vivenda, 25.000 vivendas, 20.000 das cales serán protegidas. Agora mesmo temos en marcha os proxectos de interese autonómico de Pontevedra, de Vigo, de Ourense, de Lugo, de Arteixo, da Coruña, de Santiago, de Vilagarcía e acabamos de licitar Marín e Porriño. Tamén queremos dar saída aos solos que son de titularidade municipal e que agora mesmo non están en desuso a través do noso programa de oferta de solo para os concellos, esa plataforma co que estamos a conveniar con diferentes concellos, de modo que a Xunta de Galicia licitará nesta anualidade de 2026 ese solo municipal para que promotores e cooperativistas construan vivenda protexida. Polo de agora temos conveniado co Concello das Pontes, Valdoviño, Friol, Arnoia, Coles, Celanova, Pontedeva, A Peroxa, Verín e Valadouro. E, por último, un eixo moi importante, de carácter transversal, que é seguir a impulsar as modificaciones normativas necesarias para simplificar, para desburocratizar, sempre ao beiro das actuacións adoptadas no Observatorio de Vivenda de Galicia. Tamén a axilización de licencia, estudios en materia de construción e de normativa técnica e, por suposto, impulsar a construción industrializada ao abeiro do convenio que temos co clúster da construción.
E remato xa coa xuventude, posto que este pacto recolle un anexo específico para a nosa mocidade, con medidas que xa coñecedes, algunhas delas, como esa reserva mínima do 25 ou do 40% en venta ou en alugueiro para este cupo, ou como eses aloxamentos compartidos para a mocidade, como ese programa de avalmozo que avala o 20% do préstamo hipotecario, como esas axudas que temos específicas para a compra, como esas axudas que temos específicas para alugueiro, con esa reserva tamén dentro da nosa estrategia de desenvolvemento de solo residencial para este colectivo de menores de 36 anos ou con actuacións coordinadas co Departamento de Xuventude da Consellería de Cultura como esas residencias xuvenís que xa temos licitadas no concurso de ideas tanto en Elviña, en Coruña, como aquí en Santiago, en Salgueiriños. Por lo tanto, por resumir, as ideas fundamentais. Acadar 8.000 vivendas de promoción pública no ano 28, sumando agora esas 2.000 vivendas adicionais ata o ano 30, o que suporá 10.000 vivendas de promoción pública no ano 2030. Desenvolver solo residencial que permita a construción de 25.000 vivendas, 20.000 delas protegidas. Impulsar a rehabilitación pública, pero tamén fomentar a rehabilitación por particulares. Máxima importancia tamén en axudar a dinamizar e a modernizar a noso sector a través de modificacións normativas pertinentes e innovacións como o uso das técnicas industrializadas, porque o objetivo é garantir o acceso a galegos e galegas a unha vivenda, combinando máis oferta, tanto pública como protexida como libre, apoiando o sector, apoiando aos concellos, reaproveitando espacios inutilizados e medidas para eliminar as eivas económicas con axudas para a compra ou para alugueiro, poñendo foco na nosa mocidade. Con todo, e co obxectivo de dar cobertura a estes programas incluídos no pacto que acabamos de aprobar en Consello da Xunta e que conta co respaldo unánime de todo o sector, destinaránse 1.972 millóns de euros de inversión pública ata o ano 30 en materia de vivenda, dos cales 1.630 millóns de euros son fondos propios e exclusivos da Xunta de Galicia. 2.000 millóns de euros de investimento público que tendrán, por suposto, o seu revulsivo no investimento inducido por particulares empresas que estimanse en 5.000 millóns de euros. Por lo tanto, sumando fondos públicos e fondos privados, 7.000 millóns de euros de inversión que xerarán un importante nivel de postos de traballo. Estímanse que, como mínimo, se xeren ou se manteñan 60.000 postos de traballo na nosa Galicia. Polo tanto, continuamos traballando por esa Galicia calidade. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle, está convocada para o próximo domingo unha manifestación pola plataforma SOS Sanidade Pública despois dos colapsos que vimos nas urxencias durante o Nadal. Non sei se ten pensado a Xunta algún reforzo específico para atender esas urxencias. Gracias. Sí, mire, durante os días complicados que sucederon na ocasión do pico da gripe, xa había un plan de contingencias, ainda así foron días moi complicados, con moitas incidencias, pero, primeiro, ningún galego quedou sen atender e se foron facendo os reforzos e as planificacións necesarias para atender esa situación. E, por lo tanto, eso imos seguir facendo con independencia de calquera manifestación. Faime gracia, con todo o respeto, que haxa este tipo de reivindicacións e que estes colectivos que se manifestan non sexan capaces de decir nada frente ao que está pasando unha folga frente á inacción do Ministerio de Sanidade que está provocando que haxa que aprazar e non atender moitos actos médicos cada vez que se produce esta folga contra decisións estatais e que eso, en cambio, non merezca ningún reproche. É bastante curioso. Por lo tanto, acepto e intentamos traballar en todo o que teñamos que mellorar no que nos toca. Voto moito de menos certa objetividade en certos convocantes de manifestaciones, sinceramente.
Boa tarde. Quería preguntar por dous asuntos. Un son as declaracións de hoxe de Feijóo, que pide a dimisión de Óscar Puente e, entre as críticas que fai, a máis relevante, é que di que o Goberno nos encheu de datos para crear confusión. Entón, pregúntolle, está vostede de acordo con que hai un exceso de datos e que provoca confusión? E como xestionaría, senón, a transparencia nunha catástrofe deste estilo? E outro tema é sobre a Valedora do Pobo. A actual nomeou para un cargo na institución a un profesional que foi director de tese do seu marido e firma bastantes traballos tamén con marido dela, da Valedora. Perdón, pode... A Valedora do Pobo. Sí. Nomeou para un cargo a unha persoa que foi o director de tese do seu marido e que asina varios traballos tamén co seu marido. Tendo en conta que a anterior, Milagros Otero, tivo que deixar o seu posto porque nomeara tamén a filla dunha persoa, un catedrático de Dereito, que la consideraba que era seu mestre, que se consideraba a súa pupila, considera que debería ter consecuencias isto? Considera que as situacións son equiparables? Grazas. Sí. A primeira pregunta, mire, comparecer moitas veces, con comparecencias moi longas, non é dabondo, sinceramente. Tamén, cando se comparece, hai que ter en conta o contido da comparecencia. E a miña sensación é que a día de hoxe, unha semana despois do accidente de Córdoba e tamén dos que sucederon despois, todo é moito máis confuso, cada vez máis confuso. E esa confusión ven das contradicións e da falta de concreción, a pesar das moitas comparecencias, que está provocando as declaracións do ministro e dos altos cargos do seu ministerio. Eu creo que cada vez hai máis contradicións. Non sei se ocultación, sinceramente, todo parece adivinar que así podría ser, e, dende logo, en lugar de tranquilizar a poboación, o que se está facendo é introducir moitos temores. De repente se baixa a velocidade tamén en Galicia. Que pasa? Que non se podía circular esa velocidade e se estaba facendo, poñendo en perigo a seguridade dos viaxeiros, non pasa nada. Mire, eu creo que non é dabondo. O Goberno está intentando decir que con comparecer chega. Non, hai que comparecer e aclarar e non ocultar. E creo que se está facendo todo o contrario, sinceramente. Respecto da... e ademais, saben que nos diriximos a... Creo que é importante dicirlo tamén, diriximos ao noso Ministerio pedindo aclaracións das determinacións que están tomando en Galicia desto que acabo de decir. E recordo que o propio ministro Puente comprometeuse, e estaba eu cando expresou ese compromiso, e mesmo dixo públicamente, a que teríamos unha reunión que lle pedimos hai 2 anos para falar da evolución da actividade do seu Ministerio, de Renfe e de Adif, tanto en previsións de frecuencias como en obras de millora. Nunca se convocou esa reunión. Non sería por non pedirle, non sería porque estuviera comprometida. Por lo tanto, é unha cousa que se di públicamente e outra cousa é o contido do que se di e o que se cumple despois. Respecto á segunda pregunta, non coñecía esa circunstancia, por lo tanto, vostede me pide unha comparación entre un feito e outro, non o podo facer porque non coñezo a segunda circunstancia. De logo, polo que eu coñezo da trayectoria de Valedora do Pobo, estou seguro que, a toda agora, polo menos na miña opinión, sempre actuou con objetividade. Este caso concreto non o coñezo e, polo tanto, non podo xulgar ni facer esa comparación. Boa tarde, presidente. Pregunto sobre 2 cuestións. A primeira é Mercosur, que vostede decía que desde a Xunta unha das medidas que se iba a adoptar era, creo que dixo, unha política de control específico de produtos importados, se nos pode avanzar ou concretar en que se podería consistir eso ou algunha idea. E a segunda é respecto aos 2 diputados, por decirlo así, do Partido Popular de Galicia en Europa, votaron en contra de que Mercosur se levase ante a xusticia. Sin embargo, dirixentes do PP piden que se paralice, que se aplicase o que podría ser unha das consecuencias deso, que era paralizar a aplicación deste acordo. Entón, que pensa vostede desas 2, por decirlo así, visións que hai? E a outra cuestión respecto hoxe na mediación entre empresas e sector do transporte da provincia da Coruña, parece ser que non se chegou a un acordo e os sindicatos están dispostos a seguir adiante e manter a folga indefinida a partir do día 2. E fan un chamamento tamén e denuncian o que califican de inacción da Xunta durante todo este tempo. Lembran que isto pode coincidir ca folga de maquinistas, se se declara indefinida a partir do día 2, convocada tamén para varios días de inicio de
febreiro, non? Co que o transporte público estaría de viaxeiros nunha situación complicada, polo que piden a Xunta que faga algo, que intermedie ou faga algo. Que opina deso? Grazas. Sí, a primeira pregunta, bueno, aprobamos hoxe no Consello da Xunta ante a situación de incerteza que eu decía, tomar esa determinación, a partir de agora hai que diseñar ese plan específico, que en todo caso é complementario do control de fronteiras que ten que facer, por aí empeza todo, polo que entra no noso país, que ten que facer o Goberno Central, por eso instamos tamén. Vai ser unha colaboración, como decía, estreita entre dúas consellerías para un tema específico, que é unha previsión de entrada de máis mercancías de países onde antes non se producía ou se producía con moita menor intensidade para determinar que se cumpren todos os requisitos. Por lo tanto, vai ser unha acción específica e focalizada niso. Xa para máis detalles, déixenos que se diseño que se acaba de aprobar e vostedes, por suposto, o coñecerán. Respecto á segunda pregunta, mire, eu quedome coa postura do meu partido, que a que tiña que ter, é a que expresou a nivel nacional o seu presidente, Alberto Núñez Feijóo, e, dende logo, é a que defendemos en Galicia. Mercosur non pode entrar en vigor, decía o presidente nacional que era unha liña vermella, e estou completamente de acordo, sen as cláusulas de salvagarda, se non estamos vendidos. Oiga, os dous partidos que decían, Vox e o BNG, decían opoñerse frontalmente a Mercosur, agora, con súa actitude, acaban de provocar que exista esa posibilidade de entrada en vigor. Eu espero, sinceramente, que non se produza, non tería ningún sentido, darlle entrada a eses produtos sin as cláusulas de salvaguarda que estaban establecidos e que iban a entrar en vigor, ou todo eso parecía indicarse de xeito paralelo. Respecto á terceira pregunta, este é un conflito entre a patronal do transporte de viaxeiros pola Coruña e os seus traballadores. A Xunta de Galicia ofreceu e foi aceptado, ou se foi a primeira reunión, eu agardo que todavía haxa máis, ofreceu o Consello Galego de Relacións Laborais como instrumento mediador, que é a súa función. Os que teñen que poñerse de acordo é eles. O que todo o mundo entenderá é que un conflito entre unha empresa e os seus traballadores, e varias empresas e os traballadores, non se pode solucionar intervendo unha administración, e, sobre todo, se o que se pretende desa administración é que poña os cartos que están reclamando as súas empresas. Creo que todo o mundo manexamos cartos de todos os cidadáns e todo o mundo entende isto perfectamente. Xa estamos intervindo, e teñeme escoitado outras veces, incluso mesmo desde este atril e tamén en outras comparecencias públicas, o chamamento a cumplir a lei. E a lei di que os servicios mínimos, sobre todo nun actividade como esta, deben ser respetados e en moitos casos non se estaban respetando e por eso a Xunta de Galicia estaba actuando coas correspondentes sancións. Creo que estamos facendo o que temos que facer. Este é un conflito entre unha patronal e unhos traballadores que afecta porque prestan un servicio en concesión a un servicio público e por eso estamos tendo toda esta intervención e estou dicindo o que estou dicindo e seremos inflexibles na exigencia do cumprimento da normativa. O que non podemos é sustituir o papel de ninguna das dúas partes. Eu agardo, sinceramente, que finalmente cheguen a un acordo porque, efectivamente, as consecuencias, se se engadira xa vimos as consecuencias dos días pasados da folga do transporte por estrada a unha folga do servicio de transporte ferroviario de viaxeiros, as consecuencias, dende logo, serían moito máis graves. Agardo que cheguen a unha solución durante estes días. Boas tardes, presidente. Se me permite volver á cuestión ferroviaria, quería pedir se nos podería concretar un pouco máis que clase de interlocución mantén neste momento o Ministerio de Transportes con vostedes. Non sei se alguén do Ministerio chamou en algún momento para dicir que as liñas estaban ben, se estaban mal, se os problemas que hai hoxe deben ser unha causa ou outra, se hai información fluida ou non hai en absoluto. Gracias. Non hai absolutamente ninguna, excepto que o reclamamos hai uns días, vendo as decisións que estaban tomando, de reducción da velocidade, posta en dúbida do que todos estábamos supoñendo que se desenvolvía con total seguridade nas circunstancias en que se viña facendo ata o momento en que tomaron esas decisións drásticas de reducción da velocidade tamén en Galicia. Dirixímonos, queremos saber as revisións que se fixeron, as que pensan facer, cal é a razón desas decisións que están tomando estes días. Non tivemos ninguna contestación. Certo, onte o máximo responsable de Renfe en Galicia puxose en contacto coa Xunta de Galicia, pero respecto ás medidas que había que tomar en tráfico ferroviario por mor do temporal. Pero nada máis, ese é o contacto que tivemos dende o día do accidente, onde día que fomos coñecendo
todas estas incidencias. Agardamos, eu dende logo agardo, sinceramente, que esta semana teñamos resposta a ese requerimento. Volvo a decir, a recordar o que decía antes, xa tiñamos que estar falando hai tempo de todo o que ten que ver con o transporte ferroviario en Galicia, de viaxeiros e de mercancías. Ese foi o compromiso do ministro Puente, compromiso absolutamente incumprido. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle sobre outra cuestión, pedirlle unha valoración sobre o arquivo da causa da vertedura dos pellets, tamén preguntarlle en concreto sobre a postura que mantén a líder do BNG, Ana Pontón, que di que se ratifican as declaracións que fixo naquel momento da vertedura nas que chegaba, pois, por exemplo, a comparalo co Prestige. Gracias. Pois mire, eu sempre digo que respecto ás actuacións, as decisións judiciais, me gusten ou non me gusten. Creo que esta, sinceramente, ven a poñer negro sobre blanco o que sucedeu realmente. Chama unha incidencia do tráfico marítimo. Todos os bulos irresponsables que se verteron naquel momento, toda esa politización que se intentou facer aproveitando a cercanía naquel momento das eleccións autonómicas, todo ese dano que se causou á economía e aos produtos pesqueiros en Galicia, agora se ve en que consistían realmente. Eu lamento moitísimo que, que sexa o de sempre, o BNG. Si non lle gusta unha sentencia, pois a dá por inexistente, e se lle gusta é o único que vale neste mundo. Non, as sentencias judiciais valen, nos gusten ou non nos gusten, e hai que acatalas. E esa manifestación é unha demostración máis de que vai a política que fan algúns ou algunhas. Hola, buenos días. Queríalle preguntar varias cuestións. Unha relacionada co tema do tren, do accidente do tren. Fai uns meses a Xunta presentaba un informe que lle presentaba precisamente o Ministerio polo tema das conexións con Ferrol. E sigue habendo problemas importantes nas conexións en Ferrol. E a miña pregunta é se non ten pensado a Xunta, ademais de pedirlle ao Ministerio que aclare varias cuestións, facer a propia Xunta un informe do estado da seguridade das vías do ferrocarril galego. Pois outra segunda cuestión ten que ver con, bueno, hai unha semana, 8 días, que se subo que hai varios procesos judiciais abertos que ten, digamos, implicación na Dirección Xeral de Minas. Está implicado o director xeral de xestión de infraestructura mineira, non sei exactamente o cargo, por unha adxudicacións da mina da Gudiña. E despois tamén hai abertas investigacións por supostamente exceder os terreos dados a unha mina en Mondoñedo. Quería preguntar se vai haber algún tipo de consecuencias na Xunta con respecto a estas dúas decisións judiciais. E xa unha terceira, falaba antes do Xacobeo, que se puxo a traballar a Xunta no Xacobeo 2027. Quería preguntar se hai a posibilidade ou está a Xunta xestionando que nesa viaxe do Papa a España o ano que ven tamén visite Galicia. Gracias. Bueno, a primeira, que esa reunión que lle pedíamos ao ministro Puente cando estuvo aquí, e que dixo que, por suposto, habería unha comisión de seguimento, tamén queríamos falar de todas estas cousas. Xa digo que xa pasou non sei canto tempo, andalo moito máis dun ano, e nunca se nos convocou, e nunca se fixo caso aos requerimentos de que se convocase. Se nós tiveramos que, digo, prefiro esperar, bueno, esta semana podo entender que fora especialmente complicada, pero se tomaron decisións de reducción de velocidade aquí en Galicia, pero, de logo, non debería pasar esta semana cando se nos informe cales foron as razóns e cales son as circunstancias que motivaron este tipo de decisións. Si seguimos sin ningún tipo de comunicación, nin de explicación, nin de argumentación por parte do Ministerio, dos responsables de Renfe, da DIF, claro que teríamos que acabar actuando, porque agora mesmo incluso hai xente que pode ter medo ou, como mínimo, prevención a viaxar en ferrocarril por Galicia
visto as decisións que se están tomando, non? E a falta de explicación respecto ao que pasou no accidente por parte do Ministerio, pero eso sí xa estaríamos ante un Estado fallido. Si a Xunta de Galicia ten que actuar para ver a seguridade dunha infraestructura estatal, porque o Estado non fai absolutamente nada despois de recoñecer que hai que cambiar as circunstancias por motivos de seguridade, entonces eu xa prefiro pensar que o meu país, polo menos, funciona mínimamente. Eu me teño escoitado moitas veces que moitas cousas fundamentais non hai ninguén aos mandos no Goberno central, pero me creo que nesto deberían facer un especial esforzo por dar outra sensación e por facerse cargo de que é necesario que den explicacións canto antes e que fagan os estudios que sexan necesarios. Respecto á segunda pregunta, isto é en virtude de denuncias e, polo tanto, primeiro quero agradecer unha vez máis, na miña opinión, os técnicos da Xunta de Galicia, moitas veces vilipendiados moi injustamente por forzas políticas e a veces incluso por asociacións que poñen en dúbida calquera cousa que fagan, fa un magnífico labor a pesar desas circunstancias con total objetividade. Neste caso, en virtud dunha denuncia, decidiu abrirse un procedimento judicial que eso, nada máis, iba a decir simplemente eso, nada máis e nada menos que eso, e, por lo tanto, vostede me pregunta se pensamos tomar medidas. Coñecido, a verdade é que non teño un coñecemento en profundidade, si que algo sobre estas denuncias, lóxicamente, se acabara en un procedimento judicial dicindo que non se actuou axeitadamente, claro que tomaríamos medidas, pero, na miña opinión, vendo os antecedentes, aos técnicos da Xunta de Galicia toman decisións, moitas veces de non impulsar e non darlle para diante as solicitudes de permisos de explotación, tamén actividades mineiras, baseadas en criterios absolutamente técnicos e obxectivos. Por tanto, quedaremos á espera, pero se cada vez que ver unha denuncia dunha plataforma, dunha asociación, tivéramos que tomar decisións drásticas sobre os técnicos, probablemente non habería ningún técnico para traballar. E o último, bueno, estes temas son, xa viron vostedes, o tema dos viaxes do Papa xa o intentamos co Papa anterior e seguimos facendo con isto. Creo que sería unha magnífica noticia que se o Papa decidira vir a España, incluso máis dunha vez, visitar a Galicia. Se mo permiten, casi sería inexcusable nun ano xacobeo e, dende logo, o Vaticano, a través, sobre todo, porque isto estamos facendo en colaboración, como creo que hai que facelo co Arzobispado de Santiago, coñece perfectamente o interese da Xunta de Galicia, se mo permiten, creo que dunha parte moi importante dos galegos, en que visite Galicia e o visite no entorno dos Xacobeos. Ten que ser este ano, parece ser que non, por os anuncios que fixo o Vaticano, o galla que sexa o ano que ven. Aí temos que permanecer espera e facer xestións de diplomacia vaticana, non sei se me entende. Moi ben, moitas gracias.